Bueno, moi boa tarde a todos e todas. Imos dar logo comezo a esta sesión extraordinaria, a petición do Grupo Municipal Popular, para a cal estábamos convocados hoxe ás 17 horas con un único punto que se vai a someter logo a votación, que é o das accións estratégicas a abordar polo Goberno Municipal no que resta de mandato. Acordamos hoxe en xunta de portavoces que o tempo de intervención por grupo sería entre a primeira e a segunda quenda, o mesmo que tivemos na remunicipalización da hora do guindastre, 22 minutos, a repartir entre as dúas quendas a gusto de cada grupo. Tamén que entre nas diferentes quendas cada grupo podería rotar de portavoz ou de defensor das iniciativas, así que se credes, pois damos comezo a iso. Eso foi o que acordamos hoxe. Sí, é a dúbida que temos, sí? Vale, me preguntaba Marta. Ben, tiñamos a dúbida se guardar un minuto de silencio polas mortes por violencia machista, deixalo por ordinario, pero no ordinario creo que tamén tenemos que estar. Pois sería a quenda do partido que propón o punto de orde do día, o partido que defende o punto de accións estratégicas abordado polo Goberno Municipal no que resta mandato, que é o Partido Popular. Señor Agustín Hernández, a súa quenda. Sí, moitas grazas, boas tardes. Hai, sin dúbida, unha máxima comúnmente aceptada no mundo da política que din que o que non se fai no primeiro ano de mandato non se vai facer nunca, e menos aínda cando, como no noso caso, son 2 os anos transcorridos. Despois de superar o ecuador do período marcado polo mandato da cidadanía para gobernar e, obviamente, tamén para facer oposición, o Concello de Santiago de Compostela sigue a agardar pola posta en marcha de accións e planificacións vitais para o seu desenvolvemento. Resulta unha situación insólita, e máis tendo en conta que quen hoxe está ao fronte do goberno sempre manifestou a súa vontade de mudalo todo. Hoxe, despois de máis de 700 días de ter asumido a responsabilidade de gobernar, a inercia segue a imperar no noso Concello. Apenas hai novidades, e moito menos de certo calado e sensatez, que permitan albiscar ninguna transformación razoable no conxunto da cidade a curto ou medio prazo. Por iso, non nos resulta extraño que o Goberno non teña mostrado interese en comparecer ante este pleno para facer o seu balance. Lembramos aquel intento anterior, evitando sempre o debate plenario para conmemorar os primeiros 6 meses que despacharon cun documento de 2 páxinas no que chegaban a incluir entre os seus maiores logros a anulación de convenios ou a suspensión de licenzas. Somos conscientes de que pouco ou nada teñen que ofrecer ao longo destes 2 anos de permanencia no goberno da nosa cidade. Por iso a nosa iniciativa non trata de poñer a atención no balance do que non se fixo, posto que auga pasada non move muiño. O noso interese é poñer o punto de mira no que compre facer para reconducir a apatía e a anemia que se ten instalado no día a día municipal e para facer que se recupere o tempo perdido
e que volva a fluir o zume que revitalice esa árbore murcha no que se ten convertido a Administración Municipal. Santiago precisa un goberno que resolva o día a día e que tamén sinale a ruta do Concello con decisión, coa seguridade que dá contar cunha planificación e unha estrategia afastadas da improvisación, dos presuicios e dos intereses partidarios ou de clase. Unha planificación e unha estrategia concebidas no seu conxunto para afianzar os piares fundamentais da economía e da calidade de vida da totalidade dos veciños e das veciñas. Para potenciar o carácter propio de Santiago, aquel que se forxou ao longo dos séculos, e non tratar de inventar un novo carácter que descoñece e ignora o que Santiago foi, o que é hoxe e o que a gran maioría dos veciños queren que sexa no noso futuro. O goberno debe estar coa gran maioría da cidadanía, coa que, por certo, cada paso conta menos. Puido verse de maneira patente ao longo da semana pasada e vímolo tamén en moitas ocasións ao longo destes 2 anos. O goberno non pode vivir de costas a esa gran maioría. Ten que responder ás expectativas tanto de quen o votou como de quen non o fixo. Por todo iso, o noso grupo quere facer unha chega en positivo. Nese victimismo, señor alcalde, no que vostede está instalado de forma cansina, afirma moitas veces que facemos oposición á cidade. Ten vostede na nosa iniciativa presentada no rexistro preto de 20 accións a favor da cidade e, por suposto, a favor da xestión do Concello. Fronte ao seu victimismo, señor alcalde, o noso grupo presenta propostas concretas a favor de toda a cidade. Abondan motivos para a crítica e tamén, por suposto, para manterse a marxe deste goberno, pero a nosa responsabilidade como representantes de miles de cidadáns, como a primeira forza da oposición, sinálanos a obriga de arrimar a ombreiro nun momento como este. Ese é o motivo polo que solicitamos este pleno extraordinario, non para facer balance do non feito ou do mal feito, sino para, de forma conxunta co resto da corporación, facer balance do que hai que facer e, por suposto, facer ben. Son moitas as áreas que precisan un impulso especial e son moitos os grandes asuntos que agardan, de forma clamorosa, unha atención especial do Goberno. Na nosa proposta de acordo mencionamos os que consideramos prioritario en relación coas competencias estrictamente municipais, en consonancia cos intereses da cidade e coa posibilidade de que sexan asumidos con concreción, tal e como sinalamos no texto, e tamén con realismo. Xa é hora, señor alcalde, de que se centre vostede na nosa cidade. O conxunto de accións estratégicas que realzamos para abordar nestes vindeiros 2 anos tratan de superar, tal e como se recolle, a ausencia de planificación ou a tardanza en dispoñer de importantes e indispensables documentos de control e planificación da acción municipal. Temos, entre outros, o Plan Municipal para a mellora de viais e beiravías. A situación dos firmes nas rúas e viais do Concello, así como das beirarrúas, continúa a ser unha das eivas máis denunciadas pola veciñanza, que debe ser afrontada de forma sistemática para garantir unha intervención coordinada e global. Converter, en definitiva, ese contrato de mantemento, que é realmente un contrato de bacheos, nun plan integral de recuperación de infraestructuras. Propoñemos realizar un diagnóstico da situación das vías e tamén das beirarrúas do Concello para levar a cabo unha actuación integral de mantemento coa elaboración dunha planificación plurianual e tamén coa colaboración doutras administracións. Plan estratégico de turismo. Santiago leva máis dun ano sin un documento reitor do turismo. O anterior plan estratégico abranguía o período 2009-2015. En setembro de 2016 o Concello organizou un foro que se presentou como o arranque do proceso para revisar o plan. Foros, reunións, fitur, notas, pero a verdade é que pouco ou ningún traballo. Hai escasas semanas, o 15 do 5 de 2017, o Boletín Oficial da Provincia anunciaba aínda a aprobación dos pregos para a contratación da redacción do plan, cun prazo para a presentación de ofertas que remata o 16 de xuño. A nosa proposta é que ese plan de turismo, vital para afrontar o ano santo en pouco máis de 3 anos, sexa presentado antes de finais de xaneiro de vindeiro ano 2018
unha data perfectamente asumible se temos en conta que no prego de condicións do contrato sinalábase o 15 de decembro de 2017 como data límite para o remate dos traballos. Revisión especial do Plan Especial da Cidade Histórica. A redacción da revisión do plan foi contratada hai máis de 2 anos polo anterior goberno do PP. Aínda queda moito traballo por facer. Pero que podemos agardar dun goberno cun responsable alérxico aos prazos? A nosa proposta é que o informe ambiental debe ser remitido ao órgano ambiental antes deste verán coa aprobación do documento íntegro ao longo do ano 18. Plan Estratégico de Comercio 2017-2021. Certamente, neste caso, hai un documento que foi aprobado, pero non se establecen datas concretas, nin siquiera nas iniciativas que se din a curto prazo, que permitan facer un seguimento nin unas mínimas previsións en relación cun sector de tanta trascendencia para a cidade. Neste caso, propoñemos que se elabore un calendario que concrete o horizonte das accións a desenvolver a curto, medio e longo prazo que foron incluídas no documento aprobado no pasado mes de abril. Venda de solo municipal. O Concello iniciou unha serie de concursos para allamento do patrimonio municipal, Romero do Naio e a zona das Cancelas, por un importe próximo aos 4,7 millóns de euros. Naqueles casos nos que se poidan ter beneficios por riba do precio fixado, parece lóxico que esa parte poida redundar en accións para a millora das persoas máis desfavorecidas da cidade. Por certo, neste tema gustaríame recordar que tanto Compostela Aberta como o resto dos grupos da oposición criticaron o que afirmaron era un pelotazo do Partido Popular na parcela de Xoán 23. Lembro que nesa parcela a operación artellada pola Xunta de Galicia permitiría ter 36 vivendas de promoción pública en Santiago. Fai 2 anos que esa operación pudo ser unha realidade. Vostedes agora venden patrimonio municipal, por certo, tamén criticaron a venda de patrimonio municipal feita polo Partido Popular ou incluída nos orzamentos confeccionados polo Partido Popular, pero insisto, vostedes agora venden patrimonio municipal sin vincular ninguna obriga do promotor ao respecto das vivendas de promoción pública, é dicir, o promotor que merque ese chan municipal poderá facer a vivenda libre e deixar Santiago unha vez máis sin vivenda protexida. Esa é a contradición e esa é a verdadeira ausencia de política social de Compostela Aberta. Por suposto, tamén, na nosa iniciativa incluímos na mellora na planificación do transporte de viaxeiros por estrada. En definitiva, o que pedimos neste tema é que o Goberno abandone o frentismo ante a Xunta e abra canles de comunicación, colaboración e negociación para que esa reforma do transporte de viaxeiros por estrada sexa unha oportunidade tamén para o Concello de Santiago. E, por suposto, tamén incluímos a renovación da frota de autobuses urbanos e as novas marquesiñas accesibles despois de que o Goberno de Compostela Aberta deixara sin efecto esa renovación de 11 autobuses que tiña iniciada o Goberno anterior do Partido Popular. Tamén incluímos un plan municipal de sendas peonís, por certo, aprobado en diferentes plenos e que aínda agardamos por el. Trataríase de rematar neste mesmo ano 2017 ese plan de sendas peonís e poder programar actuacións no ámbito competencial do Concello no ano 2018. Por suposto, tamén plantexar unha regularización de contratos, dos diferentes contratos de servizos. Ao longo destes derradeiros meses vimos comprobando como este goberno, que se declara sorprendentemente remunicipalizador, está a prorrogar os máis diversos contratos de servizos e concesións mentres decide o que vai facer en cada caso. Este proceder habitual ocasiona presuicios para o Concello, puesto que os contratos son mantidos de forma excepcional a dedo, sin ofertalos en réxime de concurrencia, co que iso supón de quebra nos principios de competencia e tamén na mellora das condicións económicas. Por iso propoñemos con carácter xeral elaborar ao longo do ano actual un calendario cos concursos a convocar polo Concello, determinando as datas das correspondentes licitacións para acabar coas prestacións en precario dos servizos públicos externalizados. Por suposto, tamén reclamamos a redacción e a aprobación dunha ordenanza municipal de publicidade, rotulación, terrazas e quioscos. Por suposto, tamén priorizar a tramitación urbanística dos proxectos claves para a cidade para evitar que a lentitude nesa tramitación retrase proxectos tan importantes como a intermodal ou a propia depuradora. No tema do servizo de axuda no fogar,
Recentemente soubemos das dificultades que padecen as persoas para acadar as axudas vitais con listas de agarda, mentras, por certo, se deixan sin empregar importantes recursos que están a disposición do noso Concello. Compre, obviamente, facer os axustes que sexan precisos e licitar canto antes o novo contrato para unha maior rendabilidade social e para evitar que se poidan desaproveitar recursos mentras haxa necesidades. Polo tanto, a proposta pasa, pois, por proceder á licitación do novo contrato do servizo cos axustes necesarios, obviamente, antes de que remate o mes de xullo de 2017. Obviamente, tamén reclamamos o peche o máis asiña posible dun novo convenio de colaboración coa Universidade de Santiago para non soamente mellorar o Campus Sur, sino tamén facer realidade ese aparcamento na zona do Campus Sur que permita resolver o problema de prazas de aparcamento do ensanche. Por suposto, incidir na estrategia local de emprego 2015-2020, presentando un balance cada ano para coñecer como evoluciona esa cuestión tan importante para a nosa cidade e, por suposto, traballar tamén no saneamento do río Sar e do río Sarela, que leva esquecido moitísimos meses por parte deste goberno. Obviamente, tamén incluímos cuestións relacionadas coa millora da situación do aparcamento na cidade e, por suposto, tamén reclamamos que se regularice a situación da Casa da Xuventude. En definitiva, e por último, aínda que foi a primeira cuestión que citamos na nosa iniciativa, probablemente, como era a primeira que citamos na nosa iniciativa, pois o Goberno acelerou a súa tramitación. Refírome á tramitación do novo Regulamento Orgánico Municipal, que parece que por fin será realidade e que, polo tanto, poderemos estar todos satisfeitos de que se poida aprobar antes do mes de agosto de 2017. Quizáis non estean todos os temas que son, pero temos claro que son todos os que están. Compromisos realistas con prazos realistas. Nós, en definitiva, o que pretendemos con este pleno é facer un ofrecemento formal e leal para cambiar a senda na que está a cidade nestes momentos, para tentar aproveitar estes 2 anos que quedan de mandato municipal. Remato xa, señor alcalde. Espero que estes temas presentados conciten, señor alcalde, o seu interese, que non teño dúbida que sí que concita o interese dos veciños, das veciñas e de toda a cidade. Espero, en definitiva, señor alcalde, que na súa quenda dea resposta a cada un deles e amose o grau de coñecemento e de xestión que posúe sobre os temas básicos da cidade, sobre estes temas que son, na nosa opinión, os que en verdade importan que a cidade necesita para garantir o seu progreso. Con ese desexo remato esta miña primeira quenda. Moitas grazas. Gracias a ti, Agustín. Quedarían para a segunda quenda 8 minutos. Andamos moi generosos. Acordamos. Sin segunda quenda, señor Paco Reyes. Primeira quenda. Rubén, é verdad. Disculpa, Rubén. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde a todos e a todas. Nos, desde o Grupo Municipal do BNG, antes de entrar no fondo do asunto que hoxe nos convoca aquí, pois necesariamente temos que facer unha referencia ao formato deste pleno, porque para nós, desde logo, o Partido Popular, como calquer outro grupo político con representación nesta corporación e que teña o apoio do número de concelleiros e concelleiras suficiente para demandar un pleno extraordinario, está no seu absoluto dereito a solicitalo e, ademais, a facelo sobre o tema que estime oportuno. Por lo tanto, non vou entrar aquí a valorar ou a xulgar a urxencia ou a necesidade ou o contido deste pleno. Creo que é totalmente lexítimo e, se o Partido Popular o estima oportuno, pois ben presentado está. Do futuro, pois tamén hai que ter moi presente o presente e o pasado inmediato. E para iso existe unha cousa que se chama debate do Estado do Concello. Algo que non inventou o BNG, algo que forma parte do vixente regulamento de funcionamento desta corporación, en concreto no artigo 114 do mesmo, e que figura no mesmo artigo, no 114, do novo regulamento que imos aprobar, ou agardo que se poida aprobar, no vindeiro pleno ordinario. Digo isto porque, claro, hai unha cuestión que non é discutible, e é que ese regulamento di que ese pleno
de debate xeral, ese pleno para poder abordar as cuestións que non son do día a día da dinámica municipal, sino para poder ter unha aposta en común entre todos os partidos que conformamos a corporación sobre como van as cousas, sobre cales deben ser os grandes retos de futuro da corporación. Ese pleno obrigatoriamente ten que celebrarse cada ano, menos o ano que se celebran eleccións municipais. E o dato obxectivo é que non se celebrou nos últimos 6 anos. E non será porque desde esta bancada non o teñamos solicitado por escrito, en pleno, en comparecencias de prensa e incluso personalmente a diferentes alcaldes, fora do Partido Popular ou neste caso nos 2 últimos anos de Compostela Aberta. E eu creo que é aí, nese ámbito, nun ámbito formalizado, regulamentado e obrigatorio, e volvo a facer referencia a isto, porque ese pleno, a convocatoria dese pleno non é algo potestativo do alcalde ou do grupo de goberno, que a ninguén se pasaría pola cabeza que o señor Rajoy, pois mañá non lle apeteza facer o chamado debate do Estado da Nación e non o convoque, ou que o señor Feijóo non lle apeteza facer o chamado debate do Estado de Autonomía e non o convoque porque non lle apetece, non lle convén ou non ten ganas, non? Quer dizer, son obrigatorios e nos 6 últimos anos non se fixeron e, por lo tanto, eu creo que o grosso do que se plantexa aquí debería abordarse nese ámbito. Dito iso, e entrando un pouco no que plantexa o Partido Popular, o que fai o Partido Popular desde a súa perspectiva, pois é marcar o que eles consideran o que deberían ser as liñas estratégicas para os 2 anos que quedan de mandato. Bueno, evidentemente, nos hai moitas cousas desas 18 medidas que se poñen enriba da mesa que non só compartimos, sino que as temos proposto incluso neste propio pleno, pero tamén é evidente que somos formacións políticas diferentes e seguramente temos liñas de actuación estratégicas tamén diferentes. Para nós, desde logo, hai 4 ámbitos de actuación que son os que deberían ser centrais. Por unha parte, todo o que ten que ver con mellorar o funcionamento do Concello para poder dar un mellor servicio á cidadanía. En segundo lugar, todas as políticas que teñen que ver con mellorar Santiago como cidade para vivir. En terceiro lugar, todo o que ten que ver cas políticas de mellorar Santiago como cidade para traballar. E en cuarto lugar, todo o que ten que ver con recuperar o peso político específico perdido nos últimos anos por esta cidade e para actuar nesa dobre función de capital que ten Compostela, de capital de comarca e, sobre todo, de capital de país. Nese sentido, entrando polo miúdo, o primeiro dos bloques, mellorar o funcionamento do Concello, das 18 medidas que comenta o Partido Popular, quitando unha, pois non se fai referencia a isto e para nós é moi importante, quitando a que fai referencia á regulación dos contratos. E esa é unha parte para min moi importante e saben vostedes que o temos criticado e feito público en múltiples ocasións. Nos, o que vimos ao longo destes anos son prórrogas in extremis de moitas empresas que viñan actuando, mantemento de servicios sin contrato, temos falado moitas veces da situación dos centros socioculturais sin contrato desde marzo de 2016, da Escola Infantil de Salgueiriños desde o 18 de abril deste ano, da Hora de Guindastre desde finais do 2015 e veremos até cando, ou, por exemplo, das pistas de pádel, que tamén o temos denunciado en múltiples ocasións, desde outubro de 2016. Vimos tamén licitacións e autorizacións extemporáneas ou moi fora de prazo, e por citar as 3 máis recentes. Vais a licitar agora a Granxa do Xesto. Está ben, pero que leva pechada desde setembro, e é que licitando agora se vai a perder con toda a probabilidade o verán que cando facía máis falta que eso estivese operativo. É unha cuestión de organización interna. Vimos outro caso recentemente con respecto á autorización da carpa da SELIC na Comisión de Casco Histórico, que se ven a aprobar a autorización de colocación dunha carpa que levaba posta xa desde o fin de semana anterior. Ou acabamos de ver incluso co nomeamento da xerencia no caso do Auditorio de Galiza 2 anos despois de quedar vacante. E despois o que vemos tamén nese aspecto son moitas veces pregos moi deficitarios. Vimos no seu día co tema dos comedores escolares, onde, por certo, aproveito que eu creo que a estas alturas sería bo ter xa un borrador, polo menos en contraste cas AMPAs, incluso se queren cos grupos da oposición. Nos, desde logo, ofrecémonos a facer a nosa aportación, tendo en conta que o curso comeza o 11 de setembro, ou no caso dos centros socioculturais, onde eu creo que vai haber bastantes máis problemas dos que originaron agora mesmo a paralización judicial do mesmo. Hai outra cuestión con respecto ao funcionamento que nos preocupa, que é o grado de execución, e nese sentido creo que non é de recibo que a estas alturas do mes de xuño
non coñezamos a liquidación do ano 2016, cando por lei teríamos que ter acceso a ela en marzo deste ano. Digo porque ese é un dato que para un debate deste tipo é fundamental, sobre todo, incluso en algúns capítulos, para alén do que tantas veces mencionamos a respecto do investimento. E iso entra a colación co tema da reorganización, incluso dentro do Concello. Eu creo que as afirmacións que se fan das limitacións que hai, tanto na tasa de reposición de efectivos como o marco normativo actual, todo iso é certo, pero non é menos certo que hai cuestións que se poderían optimizar de outra maneira, organizar de outra maneira, sobre todo en departamentos que teñen un efecto moi importante para o resto da administración, como pode ser o de intervención, todo o que ten que ver con urbanismo, outro tipo de cuestións. Tema de participación tamén, para nós non é comprensible que dos 13 consellos de participación que había establecidos en Santiago de Compostela, 2 anos despois, ten en funcionamento 3, relacións veciñais, saúde e medio ambiente, e que 2 anos despois teñamos determinados tipos de consellos, como poden ser servicios sociais, como pode ser educación, normalización lingüística, deportes, Compostela Cultura, por citar algúns que nin siquiera están constituídos 2 anos despois. Eu creo que hai iniciativas como os orzamentos participativos que son positivas, non somos críticos coa fórmula de executar, pero aquí teñen unha medida concreta para poder abordar non só sobre 1 millón de euros, sino sobre o total do orzamento e que a participación de todos os sectores implicados en moitas áreas que agora mesmo non poden opinar sobre as políticas sectoriais e económicas do Concello. O mismo podría falar, pero por non alongarme nisto, en materia de transparencia ou incluso no ámbito da remunicipalización. Falamos bastante outro día do tema da hora da enguindastre. Desafortunadamente, o noso grupo tiña bastante razón en moitas das cousas que dixemos naquel pleno, ou en todas, pero hai outras cousas que sí que se poden facer e que non hai que agardar por iso. Unha, non externalizar cousas que agora poden facer traballadores municipais, e ao noso modo de entender, hai algunhas cuestións que se están externalizando que se poderían facer desde a casa, e outra, a creación dun servicio de inspección, como temos pedido moitas veces, dos servicios externalizados. Con respecto ao todo o que ten que ver con políticas para facer de Compostela unha cidade mellor para vivir, para nós o fundamental sería o tema dos servicios sociais, E nese sentido, volvo a incidir no da mellora da execución. Comenta o portavoz do Partido Popular que sería bo que os ingresos de venta de parcelas se poden dedicar a servicios sociais. A mí me parece estupendo, asinámoslo mañá, pero de pouco vale se cando vexamos a liquidación quedou unha parte importante do orzamento de servicios sociais sin gastar. Entonces, de pouco vale aumentar e dicir que aumentamos espectacularmente o orzamento de determinado departamento se despois non hai nin capacidade de executarlo. Creo que o importante é mellorar o número de beneficiarios e as prestacións, tanto renda social como tamén se fala aí a respecto da axuda no fogar, e creo que tamén a presión para realizar temas pendentes. O Partido Popular fala que non fala de cuestións que non sexan estrictamente municipais. Eu creo que esa é unha función tamén do goberno municipal, centros de saúde de Conxo, prazas residenciais e de día para maiores, escolas infantís, aposta en funcionamento do CEGADI, que ainda falamos no último pleno, vivenda de protección pública, e aquí quero dicir que a operación que propuña a Xunta de Galiza, desde logo non creo que sexa a máis positiva para Santiago de Compostela. Esa parcela de Xoán 23 era para vivenda en réxime de alugueiro de protección pública para xente xoven, e creemos que é moi importante que haxa vivenda de protección nos centros das cidades e non exclusivamente na periferia. Aquí iba a ser vivenda libre no centro de Santiago de luxo para mandar a vivenda de protección pública a Lamas de Abade. Creo que eso non é nin o máis exanto nin o máis conveniente. Eso sí, podo coincidir en que o que tampouco é conveniente é seguir tendo esa parcela a monte. Unha cidade de maior escala humana. Nos, de momento, tampouco podemos ter unha orientación clara de cales son os tipos de obras que vai facer este goberno na segunda parte do mandato, porque, desde logo, nos 2 primeiros anos, quitando a parte de rebacheos, son todas obras iniciadas polo Partido Popular. Vista Alegre, Carretas, Montero Ríos, Carreira do Conde, incluso o proxecto de Castrón de Ouro. Por lo tanto, nesta primeira parte do mandato, obra propia, por decirlo así, de Compostela Aberta, tampouco podemos facernos un xuicio de por onde van ir os tiros. O que sí que creemos que é moi importante un modelo alternativo de mobilidade. Nese sentido, se apuntan cousas que compartimos, o estudo dunha alternativa ao modelo de hora, o aparcadoiro do ensanche, polo que tanto
Tamén temos reclamado todo o que ten que ver co completar as sendas peonís, o tema da ordenanza de terrazas e rotulación, a nosa preocupación tamén polo retraso no ámbito do plan especial, ou todo o que ten que ver ca revisión do transporte público, tanto en rutas como na renovación da flota, marquesinas, outro tipo de cuestións, todo o que ten que ver que a nos preocupa sobremaneira en materia de seguridade vial, hai cousas que se fixeron ben, outras regular e outras mal, todo o que ten que ver con accesibilidade, aquí se aprobou a creación dunha comisión de accesibilidade que seguimos esperando por ela, e todo o que ten que ver, en definitiva, con recuperar espazos para os peóns e apostar por un modelo moi diferente de mobilidade. Algo parecido tamén, en calidad de vida, ten que ver co tema medioambiental. Saben que nos temos agora mesmo unha cousa que creemos que é urxente, que dar unha resposta clara ás demandas dos veciños e veciñas de Grixoa respecto ao vertadoiro de Miramontes, que hai outras demandas históricas a respecto do tema do da Edar da Silvouta, para nós con un futuro incerto, e por certo falaremos tamén no próximo pleno doutra Edar, que é a Edar de Lavacolla, e da situación que hai con respecto a esa parroquia, ou outro tipo de cuestións que para nós son prioritarias, como plantexamos no debate de orzamentos, como pode ser a planta de compostaxe, ou outro tipo de actuacións, algunhas se recolle tamén a proposta do Partido Popular, como todo o que ten que ver co saneamento do Sare do Sarela, das súas beiras e demais. Esta fin de semana ainda tivemos oportunidade de facer unha ruta en solidariedade co pobo saharaui por elas, e desde logo hai partes das mesmas que están nunha situación moi mellorable. E hai outros aspectos moi importantes con respecto ao que ten que ver de Santiago como unha boa cidade de Pavir, todo o que ten que ver ca política cultural, onde creemos que desde logo con respecto a hai unha década, por diferentes razóns, pero creemos que é evidente que hai un baixón importante, ou incluso a situación da rede de centros socioculturais. Nos coincidimos, hai unha das cuestións que plantexa o Partido Popular que xa plantexamos nos no seu día, que era a inclusión da Casa do Matadoiro dentro da rede de centros socioculturais, que non é incompatible nin contradictorio con que se podan facer actividades autoxestionadas ou ceder espazos ao asociacionismo, pero que garantiría uns horarios fixos e que a súa apertura non dependera de voluntarismo ou de que as súas chaves estiveran en custodia un pouco subgéneris para un espacio público. Con respecto ao que comentaba dunha mellor cidade para traballar, para nós hai unha cuestión que non se menciona nas cuestións estratégicas do Partido Popular, que para nós é básica, que é a industrialización. Eu creo que hai un problema moi grande, só o 7,6% das afiliacións á Seguridade Social en Santiago de Compostela son no sector da industria, eso implica que o 85% é nun sector terciario, non hai ninguna cidade galega que teña unhas cifras dese tipo, e normalmente tercialización, por desgracia, é sinónimo de maior precarización e de maior eventualidade e de peores salarios. Nese sentido, hai medidas concretas, algunhas se están implementando, outras non. Eu creo que hai que aproveitar mellor as sinerxias con a Universidade de Santiago de Compostela, rematar a conectividade da área norte, a tan retrasada variante de Aradas. Temos unha especial preocupación, despois da última reunión co ministro, desa segunda fase, que nunca escoitáramos falar dela, do enlace orbital, e se é posible ou non a concreción da estación de mercadorías, e sobre todo a captación de máis empresas con maior valor engadido, sobre todo en sectores, como temos falado en outras ocasións, que eu creo que son estratégicos para Santiago, como a madeira, como o aluminio, como a nanotecnoloxía, a bioquímica ou incluso a propia programación de software. Fala o Partido Popular da necesidade do novo plan de turismo. Eu creo que neso coincidimos todos, está licitado, pero eu creo que o realmente importante no marco dese plan é facer unha revisión a fondo do modelo de turismo que queremos para Santiago. Os datos son excepcionais en termos de laboratorio. O que hai que analizar é se son excepcionais o retorno que ten este modelo de turismo para Santiago de Compostela. E nós creemos que ten efectos tremendamente positivos, e falamos moitas veces do turismo como a Citroën de Santiago, pero tamén creemos que ten efectos negativos a turistificación en materia de expulsión de residentes, de sobredose en moitos aspectos de determinado tipo de monocultivo comercial e outro tipo de cuestións con respecto á limpeza, sobre a seguridade e sobre custos, que habría que analizar tamén problemas estruturais a respecto da baixa estadía media e o precio medio, e despois, como comentaba antes, tamén da precarización e a baixa profesionalización do sector, e tamén, que consecuencias ten que o principal operador turístico desta cidade é a Igrexa Católica. A respecto do pequeno comercio, que se fai referencia ao plan que xa está
aprobado. Coincido en que certamente son medidas en moitos aspectos moi abstractas, sin unha periodificación clara, o que creo que ten que haber un apoio máis decidido ao pequeno comercio, e sobre todo a unha cuestión que se desatendeu moito nos últimos anos, e eu creo que isto é responsabilidade colectiva de todos e de todas, que é o sector primario, non? Quer dizer, que nunca está na xenda política, e nun concello que ten 220 km cadrados de extensión, maioritariamente rural, creemos que habría unha potencialidade para iso moito maior. E, por último, creemos que Compostela debe exercer, como decía, a súa dobre condición de capital, de comarca e de Galiza, non? E creemos que nos últimos anos, e cando digo os últimos anos non me refiro aos dos últimos, hai unha perda evidentísima do peso específico e do peso político que ten esta cidade no contexto galego e no contexto estatal, e non hai nada máis que mirar pos orzamentos da Xunta e do Estado. Tratase a Santiago como unha cidade de 100.000 habitantes, e Santiago non é unha cidade de 100.000 habitantes. Santiago é a capital de Galiza, é unha cidade de patrimonio da humanidade, é a sede dunha universidade 5 veces centenaria, o remate do principal e primeiro itinerario cultural europeo, e desde logo debe ser tratada como tal, non? Pero tamén a nivel comarcal, non? Eu creo que a situación da mancomunidade, o que pasou co Parque de Bombeiros, incluso a revisión a baixa do Estatuto de Capitalidade, pon as claras que hai serias diferenzas. Por lo tanto, nós non imos votar en contra desta iniciativa porque compartimos unha boa parte das propostas que se realizan. Podo coincidir máis menos co señor Agustín Hernández en que todas as que están son, hai algunhas que poderíamos discutilo, pero tamén o que digo é que non están todas as que deberan ser, non? E nese sentido, claro, para nós hai cuestións en materia de participación, de funcionamento do Concello, do control das concesionarias, do grado de execución orzamentaria, da xestión directa de servizos. Antes facía referencia ao papel que debe ter o Concello na demanda a outras institucións dos compromisos acadados, non? E eu creo que habría que falar tamén diso, non? Da nova Escola Oficial de Idiomas, da ampliación do Conservatorio, do Centro de Saúde de Galeras, da humanización da Rotonda de Conxo, da segunda fase desorbital, da coordinación aeroportuaria e do mapa de rutas, das novas escolas infantís, da vivenda pública, porque quero lembrar que desde que Feijóo é presidente gastáronse 0 euros en Santiago en vivenda de protección pública, nos aparcadoiros disuasorios que estaban comprometidos, na planta de compostaxe e noutro tipo de cuestións. Por lo tanto, como decía, nós creemos que como oposición temos que ter unha labor de fiscalización da acción de goberno, que temos que ter tamén unha función propositiva e intentamos facelo coa maior lealdade posible, desde a perspectiva de facer propostas en positivo que poden mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas. O que non creemos tampouco que teñamos que marcar desde a oposición algunhas das que deberían ser as líneas estratégicas que le competen ao goberno. En calquera caso, parecenos lexítimo o plantexamento do Partido Popular, parecenos correcta a maioría das cuestións que plantexan. Desde o noso punto de vista e desde unha posición diferente temos algunhas outras prioridades estratégicas e nese sentido o noso voto vai ser de abstención. Gracias, Rubén. 3 minutos para a seguinte quenda. Señor Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde, compañeras e compañeros da corporación. O primeiro que me gustaría comentar é que a verdade é que atopámonos moi lonxe do concepto que amosou durante estes 2 anos Compostela Aberta, no que fai referencia a transparencia e participación. Pero claro, se os grupos da oposición aquí representamos máis do 61% dos votos con representación no pleno, pois que en 2 anos non se dignara Compostela Aberta a convocar o pleno do debate do Estado do Concello, aínda que é certo que a redacción do actual regulamento orgánico do pleno non di exactamente que teña que ser un cada ano, pero o que xe que decir é que cando o que gobernaba esta cidade era un goberno progresista con un alcalde socialista, sí que se entendeu que cada ano había que presentarse diante deste pleno, diante da oposición, para rendir contas do que se tiña feito e do que non se tiña feito, diante da oposición e, polo tanto, diante tamén da cidadanía. Porque o certo é que o pleno no que hoxe estamos, eu coincido en que ven a ser un sucedáneo do que teria que ter convocado o señor alcalde. Tamén é certo, non podemos deixar de comentarlo, que é curioso que o grupo que solicita precisamente a convocatoria deste pleno sexa o Partido Popular, que durante 4 anos do seu mandato con 3 alcaldes diferentes non convocou nin unha soa vez o pleno para o debate do Estado do Concello. É curioso, que non quiso dar explicacións do acontecido durante o seu goberno, as pide agora. Eso sí,
é certo, con toda a legitimidade que lle dan os votos que recibiu nas eleccións, pero tamén con unha clara hipocresía dende o noso punto de vista que se desprende de experiencia de 4 anos de goberno sen dar contas. Tamén o decimos claro, o sucedáneo de hoxe non pode implicar que o alcalde Noriega non convoque o debate do Estado do Concello, que no Grupo Socialista consideramos fundamental para avaliar o que se fixo e o que non, tanto dende o goberno como dende a oposición, e para abordar os problemas do noso Concello. Para nós, nestes 2 anos, ao noso xuízo, se puxeron de manifesto 2 carenzas fundamentais no goberno. A primeira, a falta dun proxecto para Compostela, e a segunda, a falta de xestión. A iso temos que engadir tamén falta de transparencia, para nós falta de cumprimento e concreción do programa co que Compostela Aberta se presentou ás eleccións. Falta de modelo, en principio, pois no referente a unha aposta decidida polas infraestructuras estratégicas que precisa Compostela e que pois, atopámonos que a intermodal mudou, Mirta, no aeroporto de referencia para toda Galicia. Unha falta de modelo porque nos entendemos que non se tenen achegado nin debatido propostas para construir e coser a cidade, superar esas fronteiras que se foron creando co tempo e que afectan a varios espazos de gran importancia, non? Iso que se plantexou ou que plantexan algúns arquitectos cando chaman a Avenida de Lugo a muralla de Lugo, non? Iso amósase perfectamente en Conxo, amósase en Fonteñas, amósase que nin tan sequera se presentou unha proposta para debater e superar a fronteira que supón a Praza de Galicia, ou mesmo, poderíamos decir, con Romero do Naio. Entendemos que falta modelo porque a nosa cidade se ten empequeñecido. Se ten empequeñecido fundamentalmente porque hai unha asignatura pendente moi importante que son as relacións institucionais. Exemplos, desgraciadamente, temos moitos. As relacións co Ministerio de Fomento, as relacións co Ministerio de Medio Ambiente, as infraestructuras, os investimentos. Por certo, pois non estaría mal sair de aquí sabendo cando vai haber unha reunión ca ministra de Medio Ambiente. O mesmo poderíamos decir das relacións ca Xunta, porque claro, as preguntas fanse eternas. Onde está a nova Escola Oficial de Idiomas? Onde está a ampliación do Conservatorio Superior de Música de Santiago? Onde está o Centro de Oso de Conxo? Onde están as vivendas de promoción pública? Entre algúns outros investimentos. Pero o certo é que a materia pendente nas relacións institucionais non queda somente nas relacións ca Xunta e co Goberno Central. O certo é que non estamos nin liderando os concellos da nosa comarca. Un exemplo é a mancomunidade e o fracaso da proposta do Parque Comarcal de Bombeiros. É dicir, a imaxe dos alcaldes da mancomunidade reunidos co presidente da Diputación as costas do alcalde de Santiago, promovendo un modelo diferenciado da capital de Galicia e da comarca, nesa reunión ademais había alcaldes de Marea, como por exemplo de Oteo, que no seu momento foi man dereita do señor Noriega, do actual alcalde de Santiago de Compostela, pois amosan clarísimamente a imaxe do problema que temos nas relacións institucionais. Tamén a falta de xestión a que eu me refería antes, non? É evidente, particularmente nestes primeiros 2 anos, o esperpento dos concursos do Servizo de Comedores Escolares, a xestión e dinamización dos centros socioculturais, sen contrato durante máis dun ano, cuns pregos recorridos e paralizado o concurso, a xestión das pistas de pádel sen contrato, a xestión do guindastre agora sen contrato durante máis de 15 meses, as cafeterías pechadas da Granxa do Sexto do Auditorio de Galicia. A todo isto temos que engadir serios problemas de mantemento, as fochancas, parques e xardíns, nunha cidade que, por certo, ten o maior nivel de metros cuadrados de parques por habitante en España. Os colectores de lixo, as marquesiñas dos autobuses, mesmo cuestións que poden parecer pequenas, pero que sí que afectan a calidade de vida dos veciños e das veciñas de Santiago. É evidente unha cousa, nós non vivimos en Santiago un apocalipse, non, iso é certo, a cidade funciona, a pesar de todas esas carencias, pero todos estes temas farían a vida máis fácil e non máis incómoda a nosa veciñanza. Para nós existe unha falta de transparencia na xestión do Goberno de Compostela Aberta. Un uso abusivo de contratos en publicidade, a necesidade de exixencia por parte da oposición para publicar en tempo os contratos menores, a non presentación a día de hoxe da liquidación do orzamento 2016, a non convocatoria en 2 anos do Consello Económico e Social, onde están presentes os axentes económicos e sociais da nosa cidade, a non constitución da totalidade dos consellos municipais de participación, a non convocatoria, como dixen, do Pleno para o debate do Estado do Concello, e un incumprimento reiterado dunha porcentaxe elevadísima dos acordos plenarios.
No que foi referencia á política social, temos que destacar primeiro o incumprimento do acordo establecido ca Rede Galega de Loita contra a Pobreza, polo que Compostela Aberta se comprometiu a duplicar o gasto social ata o 1 de decembro do ano pasado 2016 con unha cuantía de 110 euros por habitante, cousa que non se acadou. O servizo de axuda ao fogar, que foi paradigmático da política social de Compostela Aberta, prestado pola empresa Valoriza, houbo problemas coa atención froito do cambio de quendas dos cuidadores sen ter en conta a opinión dos usuarios, mala prestación do servizo, problemas tamén de incumprimento dos dereitos dos traballadores, co goberno de Compostela Aberta mirando cara a outro lado, usuarios en lista de espera, incapacidade de convocar a tempo o concurso e, no seu lugar, prórroga á empresa actual que manifestou non querer seguir prestando o servizo. O programa de saúde bucodental, compromiso dende a aprobación dos orzamentos de 2016, que nin está nin se lle espera. A xestión do programa Compostela Máis, que presenta demasiadas carencias. Claro, 67 persoas en maio as que se lle concederon axudas fronte ás máis de 3.000 no Concello de Vigo a finais do mes de febreiro. O Concello de Vigo ten demostrado unha cousa: si se quere, si que se pode. No referente ao principal problema que afoga a moitas familias compostelas, o desemprego, incrementouse no noso municipio. Segundo a última enquisa de poboación activa, un 21% de crecemento do desemprego, a cidade de Galicia na que máis creceu o paro no primeiro trimestre de 2017. No referente ao turismo, xunto unhas cifras moi positivas de viaxeiros e de pernoctas que coinciden co ciclo positivo en toda España, que decirlo así, persisten as patoloxías que lastran a rendabilidade do sector da nosa cidade. Excesiva estacionalidade, baixa estadía media, baixo grado de ocupación en fin de semana e baixo grado de ocupación das habitacións comparativo cas demais cidades histórico-monumentais. Unha excesiva dependencia do turismo religioso, falta de diversificación do atractivo turístico da cidade, non se abordou un cambio no modelo de impulsa como se fixo noutras cidades. Non temos 2 anos despois ni plan estratégico de turismo, nin plan museístico da cidade. Un aeroporto que é certo que crece en número de pasaxeiros, pero que no acumulado o fai por debaixo da media española, e unha falta de explicación ata o día de hoxe sobre o abandono de Turkish Airlines, que por certo se vai establecer no aeroporto de Alvedro na Coruña. Falta un plan de dinamización do comercio de Santiago. Quero lembrar que soamente no barrio de Conxo hai 60 baixos valeiros que no seu momento albergaron comercios e negocios de hostalería e que levan máis dun ano sen ser ocupados. Dende o noso punto de vista, non existe unha auténtica política cultural que aproveite a rede de colectores que ten a cidade e que se coordina con outras administracións que organizan eventos culturais de maneira que se evite o certo solapamento que existe na oferta cultural de Santiago. Non hai, dende logo, unha política deportiva para o deporte de afeccionados, nin se aproveita a oportunidade que supoñen os campeonatos de deportes considerados minoritarios que encherían a cidade durante a súa celebración. Para o Partido Socialista, a valoración negativa que facemos destes 2 anos de goberno de Compostela Aberta, lonxe de expor apocalipse, é unha valoración realista e desgraciadamente negativa para a nosa cidade, que ademais é unos 4 anos de gobernos lamentables do Partido Popular, o que arroxa neste momento 6 anos perdidos para Compostela. Na nosa opinión, debemos abordar o principal problema co que se enfronta a cidade, que é o alto nivel de desemprego, pero de unha maneira práctica, xerando bolsas de emprego para realizar os traballos de mantemento da cidade e apostar de verdade polos microcréditos para a creación de empresas cooperativas que son as que máis están a resistir á crise na que estamos. Debemos aproveitar que Santiago se converteu no nó de comunicacións de toda Galicia para apostar por o sector da logística, que é un dos que presenta un maior crecemento nos últimos anos e que permite crear empregos dende os altamente cualificados hasta os traballadores reconvertidos do sector da construción. Hai que promover o sector de rehabilitación de vivendas. É necesario desenvolver un plan integral para o centro histórico, plan 2017-2023, que dé impulso ao emprego nun sector tan afectado pola crise como é o da construción. Hai que pôr en marcha e impulsar as áreas de rehabilitación integral, a Pontepedriña, San Ignacio de Loyola. Tenemos que aproveitar as oportunidades estratégicas que ofrece a Universidade de Santiago de Compostela e máis alá de asegurar o mantemento do Campus Sur, temos que avanzar no desenvolvemento do Campus Vida, impulsar o bioclúster sanitario para atraer empresas de tecnoloxía no ámbito da saúde, xerar ventaxas competitivas entre elas, incorporar ventaxas fiscais, as de primeira instalación, para que as spin-off que nacen no seo da Universidade de Santiago non emigren como están a facer os concellos limítrofes.
Temos que apostar conxuntamente con a Universidade de Santiago polo desenvolvemento dun parque tecnolóxico das telecomunicacións e recuperar o proxecto da cidade da imaxe e o son. Temos que fomentar o comercio da nosa cidade, proxectando a todo o hinterland que supón os 450.000 habitantes do que se chama o Triángulo Ribeira, Melí de Lalín, organizando eventos de atracción comercial. Nos entendemos polo menos un cada 2 meses, financiados íntegramente polo Concello ao menos durante o primeiro ano, para atraer a poboación do noso territorio de influencia, para que realice as compras a nosa cidade, establecer un circuito de compras ao longo da nosa cidade que permita ao comercio de proximidade aproveitarse da capacidade de atracción que teñen os centros comerciais instalados na cidade, promover e apoiar os centros comerciais abertos para potenciar o comercio de proximidade. En política social, nos apostamos dende o primeiro momento por un pacto social contra a exclusión social cos axentes económicos e sociais da cidade para establecer o esforzo que a cidade ten que facer para cadar ao final deste mandato no 2019 triplicar o gasto social por habitante. Esa ten que ser unha das prioridades conxuntamente ca loita contra o desemprego. Mellorar a xestión do modelo de axudas de emerxencia social para que non pase o mesmo que aconteceu co programa que implantou o Partido Popular, o implantou, pero prácticamente non se desenvolveu. Temos que incorporar axudas, cláusulas sociais á contratación pública que contemple a inclusión da discapacidade, mellorar os niveis de participación da cidadanía, pero de verdade, promovendo a presenza dos veciños que teñan cuestións de interese nas reunións da Xunta de Goberno que vai a tomar precisamente decisións sobre esas cuestións, ofrecer a posibilidade de debater mocións nos plenos directamente pola cidadanía, mellorar o tempo de resposta da administración ao cidadá mediante informatización das unidades administrativas, empregando software libre, convocar as ofertas públicas de emprego pendentes e abordar a carreira profesional dunha vez por todas para o personal do Concello. O Grupo Socialista, e ninguén o pode, entendo, discutir, se comprometeu dende o primeiro día de inicio deste mandato a facilitar a estabilidade que necesita a cidade. Así o fixemos facilitando a investidura do candidato da candidatura máis votada, facilitando a aprobación dos orzamentos do 2016 e do 2017, incorporando 20 propostas do noso programa electoral que entendemos positivas para a cidade e compartidas con Compostela Aberta a xenda do Goberno a través destes orzamentos do 2017. Nesa tarefa continuaremos, porque este é o compromiso adquirido polo Partido Socialista ca cidadanía e o mandato que nos entendemos recibido desa cidadanía nas eleccións de 2015. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Quedarían 8 minutos tamén para a segunda quenda. Marta Lois, a súa quenda. Sí. Boa tarde, alcalde, boa tarde, compañeiros e compañeiras da corporación. En primeiro lugar, gustaríame facer unha valoración xeral respecto deste pleno extraordinario solicitado polo Partido Popular. Un pleno sin un obxectivo claro e definido. En realidade, un pleno que ten unha intencionalidade exclusivamente partidaria. O Partido Popular amosa nerviosismo, probablemente polas recentes enquisas ou polo que lle está caendo no Estado. Refírome ao chorreo constante de corrupción e de imputacións dos seus altos cargos familiares nos últimos meses. Circunstancias que fan incluso que o señor Hernández prescinda recentemente das siglas da súa agrupación política para presentar en Compostela eses denominados ou chamados encontros no camiño. E dese nerviosismo, tal vez, esta convocatoria de pleno extraordinario na que continúan sen asumir nen recoñecer o rol que lle corresponde a cada un, ao goberno e á oposición. Porque, señor Hernández, a adopción literalmente desas medidas concretas, estratégicas a abordar polo goberno municipal, non lle corresponde a vostede decidilas. Vostedes son oposición. Vostedes non son goberno, señor Hernández. Vostedes non recibiron o mandato cidadán nas urnas para gobernar. E, polo tanto, a súa responsabilidade é outra, é facer seguimento e control da acción de goberno. Lamentablemente, aínda hoxe non saben exactamente cal é o seu lugar. Ademais, esta solicitude do Partido Popular resulta unha proposta sen xeito nen dereito, un sumatorio arbitrario de temas nos que se misturan proxectos que xa están en marcha con cuestións que non son de competencia local, con propostas inexecutables, en definitiva, unha chapuza improvisada, tal vez con intencionalidade electoral.
Refírome, en realidade, a eses 18 puntos, esas 18 medidas que aparecen na súa proposta como nun caixón desastre. Case podemos percibir o ambiente dunha sesión de brainstorming onde o Grupo Popular verteu todo aquilo que se lle ocurriu e, polo que se ve, non foi gran cousa. Este documento parece tamén que obedece a unha fantasía do señor Hernández, pois da mesma maneira que os nenos e as nenas fantasean con ser heroes ou heroínas, o señor Hernández fantaseou aquí coa ilusión de ser alcalde. Gustaríame chamar a atención sobre un feito relevante. En política non é só importante atender ao que se fala ou ao que se pregunta, señor Hernández, senón que é igualmente importante ou máis saber do que non se fala ou do que non se pregunta. E neste sentido chamoume poderosamente a atención que na longa enumeración de temas do Partido Popular non lles interesou o máis mínimo abordar cuestións de áreas tan cruciais como a educación, como a igualdade, como o deporte, como a lingua, como o medio rural, e que trataron de maneira residual, indicaron algún aspecto das políticas sociais e da cultura ou da acción cultural. Semella que ao Partido Popular non lle preocupan as persoas, non lle preocupa a situación de vulnerabilidade das mulleres na nosa cidade, non lle preocupan as crianzas, en definitiva, non lle preocupan os veciños e os veciñas de Compostela. E, ademais, na súa primeira intervención, isto quedou reiterado ao final da súa intervención. Temas básicos, temas, en verdade, que importan. Polo tanto, todos estes outros temas, todas estas áreas, non lles importa ao Partido Popular. Precisamente por eso, xa decimos neste punto que non imos votar a favor desta proposta, imos votar en contra, porque o noso proxecto de goberno dista sustantivamente do que o Partido Popular propón. Partimos dunha visión que xira arredor de varios eixos estratégicos e sobre eses eixos imos ir informando de algunhas ou das máis importantes cuestións que se formularon nesta proposta. En calquera caso, tamén informar que o Goberno, os concelleiros e as concelleiras de Compostela Aberta contestaron en numerosas ocasións, nos plenos ordinarios, a algunhas das cuestións que aquí se formulan. Pero volvamos a eses eixos estratégicos sobre os que imos a situar as súas consideracións ou medidas. Falamos da cidade das persoas, falamos da cidade desexada e imos falar tamén da cidade das oportunidades. Compostela Aberta aposta por unha cidade das persoas, por unha cidade inclusiva. E situamos a súa pregunta. Preocúpalle o plan de mellora de vías e beirarrúas, señor Hernández? O Goberno de Compostela Aberta ten un plan de mantemento que ascende a 1,2 millóns de euros, máis do que gastou o Partido Popular cando gobernaba. Preocúpalle, señor Hernández, o novo contrato de axuda no fogar? Pois nestes momentos estáse tramitando un novo contrato no cal se manexa a previsión de duplicar o custe total do contrato respecto do anterior. Falamos de máis de 4 millóns de euros e o obxectivo é dar cobertura ao 100% das peticións. Preocúpalle, señor Hernández, as sendas peonís? Como vostede sabe, están en marcha a senda de Brañas do Sar, que chegará ata Silvouta. Por outra parte, acábase de asinar o protocolo de colaboración cos concellos de Oroso, Ordes, Tordoia e Cerceda para desenvolver case 37 km de vía verde que suporá un fito non só a nivel local, sino tamén un fito a nivel autonómico. Estáse traballando para ir pechando unha rede de sendeiros que xa ven recollido no Plan Director de Espacios Cidadáns que contratou o seu goberno. Se nos referimos ao segundo eixo, se nos referimos á cidade desexada, falamos dende Compostela Aberta da aposta por o deseño de novos espazos para construir a cidade de Compostela, aquela cidade que é boa para vivir e que é boa para visitar. E nese marco contestamos tamén a pregunta sobre o plano estratégico da cidade histórica. Na actualidade, percibimos o documento para a avaliación ambiental e só contemplaba o que ten que ver co plan especial. O que solicitamos ao equipo redactor é que avance simultaneamente no plan especial e tamén co plan de xestión da cidade histórica, porque entendemos que o uso da vivenda, o comercio e o turismo son fundamentais que vayan de maneira simultánea o plan especial da cidade histórica e o plan de xestión. En relación a aspectos que abordaron sobre a vivenda, nos próximos meses informamos que poñeremos en marcha o plan de movilización da vivenda baleira
para facer fincapé na ocupación de vivenda, tanto na cidade histórica como para poñer a precio asequible a veciñanza vivendas de aluguer en toda a cidade. Tamén respecto á venda de solo e parcelas, hai unha proposta de mercado de parcelas para poñer a venda parcelas. Na actualidade hai dúas parcelas sometidas a réxime de protección, unha nas Cancelas e outra en Romero do Nallo. Respecto ao campo da mobilidade, estamos finalizando a nova rede de autobuses. Poderemos ter en breve un novo modelo, un novo prego, que levará implícita unha renovación importante con máis de 25 autobuses novos para renovar esta flota e para poñer en marcha o prego de contratación de marquesinas que temos que recordar, señor Hernández, que leva caducado tamén dende o ano 2009. Con respecto ao transporte metropolitano que tanto lle preocupa ao Partido Popular, decirlles que nos pusemos a disposición da Xunta en numerosas ocasións durante este último ano e medio para traballar conxuntamente na creación dun ente supramunicipal que tamén está recollido no Estatuto de Capitalidade para a coordinación de transporte metropolitano, pero o noso ofrecemento nunca tivemos resposta por parte da Xunta. A respecto dos proxectos estratégicos claves para a cidade, a intermodal avanza de maneira axeitada. Nas próximas datas coñeceremos o proxecto básico da pasarela que conecta Clara a Campoamor con a Rúa do Orre, unha pasarela que, tal como se exixiu dende o Concello, vai ser cuberta e será entregado este proxecto no mes de xullo de 2017, despois de asinar o convenio para a financiación desta infraestructura que asinaremos nas vindeiras datas. Outro proxecto estratégico do que se fala é a Facultade de Medicina. A nós o que nos toca é exixir tanto a Universidade como a Xunta e os Sergas que inicien esa licitación de acordo co proxecto que foi seleccionado para eso. Os que teñen que poñer os fondos neste sentido son a Xunta e a Universidade. Tamén sinalar a importancia de centrarnos en outros viarios nos que apostamos por primar a comunicación peonil, como sería na Rúa Restollal, en Campoamor, na Rúa Xoán 23, superando un modelo que consideramos obsoleto que primaba o acceso a través de vehículos. Preguntan vostedes tamén polo saneamento de Sare e o Sarela. Gustaríame lembrarlle, señor Hernández, que sendo vostede conselleiro de Medio Ambiente e Infraestructuras e alcalde desta cidade, decidiron mudar de localización a nova depuradora, cando xa estaba o anteproxecto realizado e o tema dando voltas polos despachos dende o ano 2006. Quero lembrarlle tamén de novo que o 9 de novembro de 2011 recollían os medios as súas declaracións. Vostede anunciou, e cito literalmente, aínda que hai que realizar unha nova declaración de impacto ambiental, é posible ter todo feito para iniciar a obra en 2013 e tela rematada en 2015, dentro dos prazos dos fondos comunitarios. Estimou o prazo de tramitación en torno a un ano, considerando un retraso asumible. Así o ratificou o alcalde, recordando que esta é unha infraestructura que debería estar construída en 2006. No ano 2015 esta cidade non tiña nada e agora, practicando a desmemoria, exixe aos demais que non foron capaces de facer. Como xa sabe, este goberno está traballando intensamente en colaboración fluida con Augas de Galicia, coa Universidade, para axustar un anteproxecto que non era o que esta cidade necesitaba. O compromiso das partes implicadas xa é público. Ter unha depuradora en marcha e funcionando para finais do 2022. Vostede sábeo porque está o Goberno estatal implicado neste tema en plena colaboración co Concello de Santiago. Por último, se nos centramos no terceiro eixo, no eixo da cidade das oportunidades, unha cidade pensada e baseada nunha economía que aposta polo desenvolvemento local, por o turismo sostible e ordeado, por o comercio de proximidade, por unha economía diversificada e non terciarizada, algunhas das ferramentas que estamos poñendo en marcha e que se solicita algún tipo de resposta nesta proposta. O plan de comercio. Esta cuestión que propón aquí o Partido Popular xa foi plantexada perante a Mesa de Comercio no seu momento, onde tamén xa tiven a oportunidade de contestar que, tendo en conta a duración do plan entre 2017 e 2021, as accións a curto plazo executaríanse en torno ás anualidades deste ano e do vindeiro ano, 2018, as accións a medio prazo entre 2019 e 2020 e as accións a longo prazo no 2021. De feito, como xa se comentou naquel momento, e a práctica
realidade este goberno así o avala, algunhas das accións establecidas a curto prazo xa se están a executar, atendendo fundamentalmente as reivindicacións do tecido comercial da cidade. E máis, moitas xa formaban parte dunha dinámica municipal de traballo que se ven levando a cabo dende o comenzo do mandato en 2015. Se nos referimos á Estrategia Local de Emprego, lembrar que elaborouse a partires de un importante proceso aberto no que participaron as principais entidades vinculadas co mundo laboral de Compostela. Comprende obxectivos, liñas e medidas que se desenvolverán nos vindeiros anos ata 2020 para dinamizar o mercado laboral da cidade. Neste momento temos desenvolto alrededor dun 30% desas accións e, por suposto, daremos conta regularmente das medidas adoptadas e obxectivos conseguidos nos vindeiras anualidades. Respecto ao plan estratégico, simplemente de maneira moi resumida, decir que o 16 de xuño, como ben sabe o señor Hernández, remata o prazo de presentación de candidaturas por parte das empresas interesadas e a continuación licitarase. Será a final de ano, en decembro, que teremos un novo plan estratégico de turismo e situamos a validez deste novo plan estratégico ata 2022. Por último, para ir pechando esta primeira intervención e deixar unha segunda quenda, non para falar dos aspectos que lle preocupan de maneira específica ao Partido Popular, sino para dar conta tamén das accións transformadoras e innovadoras que Compostela Aberta leva facendo durante os 2 anos, simplemente lembrar, efectivamente, que a modificación do regulamento do Pleno, como ben saben, xa está rematado e listo para aprobación en Pleno, agora queda que pase por a Comisión a vindeira semana. Foron moitas semanas de traballo e esforzo continuo para traballar na mellora dunha ferramenta que ordena o Pleno. Deixo entón a miña intervención aquí e resérvome esa segunda quenda con os minutos correspondentes. Moitas gracias, Marta. A segunda quenda sería de 9 minutos. A segunda quenda por o Partido Popular. Sí, moitas grazas, señor alcalde, por ir por partes. En relación con alguna observación que fixo o portavoz do BNG, a verdade é que despois de 2 anos temos que comprobar as realidades. A realidade é que a parcela de Xoán 23, o feito é que é unha parcela baleira, e que poderíamos ter 36 vivendas de protección pública en Santiago de Compostela de seguir a senda marcada pola Xunta de Galicia. Non temos vivendas de protección pública e temos unha parcela baleira, unha venda de patrimonio municipal sin ningún condicionante ao respecto das vivendas de protección pública. Por certo, señora Lois, nese prego hai vivendas libres, vivendas públicas. Gustaríame que vostede clarificara se existe algún condicionante ao promotor que merque esa parcela ao respecto de que faga as vivendas públicas e que garantice a execución de vivendas públicas e non faga as vivendas libres e logo despois que as vivendas públicas pase o que teña que pasar. Dixemos, tamén o digo con carácter xeral, que estaban unha serie de actuacións que nos considerábamos prioritarias, que non estaban todas, pero que creíamos que eran importantes, o que non significa, lóxicamente, por desgraza, que non existan moitas cuestións que estean sometidas ao máis triste olvido por parte da indolencia deste goberno, señora Lois, aínda que tamén aproveito para matizar esa cuestión que suliñou o señor Cela. A verdade é que o señor Cela non sorprende, o señor Cela está a ser o brazo imprescindible, a muleta imprescindible de Compostela Aberta neste mandato municipal. A verdade, señora Lois, xa centrándome na súa intervención, que é sorprendente que vostede afirme que a nosa proposta non ten ningún obxectivo. Claro que ten obxectivos, 18 obxectivos. Entón vostede recorre a súa muleta, lóxicamente, falar de corrupción. Queren falar de corrupción? Convoquen un pleno extraordinario. Vostedes teñen suficientes concelleiros para convocar un pleno extraordinario, pero xa estamos cansos de que utilicen permanentemente o retrovisor, porque, mire, señora Lois, señores de Compostela Aberta, señor alcalde, a miña honra é cando menos igual que a de calquera de vostedes. E a do meu grupo é superior a do seu grupo. Eso que quede claro. Que quede claro no libro de sesións. E creo que eso está claro, non?
Polo tanto, cando queiran falamos dese tema, pero nos vimos a falar de futuro e vimos a falar do que é necesario para a cidade. E polo tanto, teña claro, señora Lois, teña claro, señor alcalde, non me van a calar mirando polo retrovisor continuamente, porque teño unha obriga, obviamente unha obriga que é a obriga da oposición, e temos asumido ese rol dende o primeiro día do mandato, posto que a pesares do que afirma o señor Reyes, vostedes foron a lista máis votada e teñen todo o dereito do mundo a gobernar, e nós temos todo o dereito do mundo a criticar, tamén a axudar, e axudamos. Proba diso, por exemplo, é a reindustrialización dos polígonos. Aí está o Partido Popular, porque foi invitado. Non estamos na mesa da igualdade porque vostede non quiso invitar aos grupos da oposición. Por certo, parece ser que hai concellos onde sí que está presente a oposición. E tamén temos a obriga de poñer deberes, lóxicamente, realistas. Por certo, moitos deles foron aprobados por vostedes. Bueno, agora non sei o que farán, pero en todo caso que quede claro que nós non imos calar a pesar de que vostedes utilicen a táctica do retrovisor. Xa dixemos que non estaban todas as iniciativas, que están as que nos consideramos que son necesarias, que son importantes, moitas delas, volvo a repetir, aprobadas no seu día, e a verdade é que é sorprendente pois ao respecto de algunhas cuestións que, según vostedes, pois están en marcha. Diga, señora Lois, cando van licitar os contratos de axuda no fogar? A data é moi sinxelo, a data de licitación dos contratos de axuda no fogar. Se antes do verán, nós, lóxicamente, claro que aplaudiremos. O plan de rebacheos é un plan de rebacheos, non é unha diagnose da situación das infraestructuras da cidade. Nós o que plantexamos é, fagamos unha diagnose das infraestructuras da cidade, fagamos unha valoración do que é necesario para que a cidade estea como ten que estar, e logo despois solicitemos axudas, busquemos recursos para poder atender esas necesidades. A verdade é que fala vostede de sendas pionís, pero creo que non comprendeu vostede a iniciativa. Nós o que pretendemos é facer sendas pionís para evitar os atropelos, eses que non os utilizamos políticamente, pero a verdade é que hai moitos na cidade. A min que fagan a senda peonil do Sar, está ben, foi iniciada por este partido cando estaba no goberno, que fagan vostedes a senda verde a través da antiga vía do tren, perfecto, pero insisto, nós o que reclamamos son como a de Larañiño, como a de Figueiras, etcétera, é dicir, sendas peonís, como as que está a facer a Xunta de Galicia na estrada de Noia. A verdade é que o plan estratégico da cidade histórica, a verdade é que se vostedes convocaran alguna reunión, teríamos información ao respecto, pero é que levan 2 anos e ni unha soa reunión convocada para saber o avance dese plan estratégico. A verdade é que no plan de vivenda tamén falan de plan, falan dese relato que tanto lle gusta comentar o señor alcalde, pero feitos ningún, insisto. Teríamos 36 vivendas de protección pública na nosa cidade. Gustaríame que me clarificaran que posibilidades ten o Concello de garantir que na operación desa venda do terreo na zona de Romero Donaio temos garantida a execución de vivendas de protección pública. No respecto da intermodal, non sei se o alcalde podería explicar ao pleno as veces que foi requerido ao respecto da necesidade de avanzar nos informes sectoriais, na planificación dos accesos e no deseño dos diferentes accesos para que a Xunta de Galicia poidera avanzar nese proxecto. Por último, no tema da EDAR, grazas ao cambio de ubicación, temos unha EDAR que non vai ser ilegal como a que estaba prevista na Silvota. Señora Lois, a verdade é que se todo estivera feito, pois nos estaríamos contentos, pero a verdade é que non está feito, e non hai peor forma de vivir que estar absolutamente trabucado respecto do que acontece ao redor dun, e iso é o que está pasando con vostedes. A verdade é que sorpréndeme a súa atitude porque, insisto, a meirande parte dos acordos foron aprobados en diferentes plenos ao longo deste mandato, e a verdade é que xa, para rematar a miña derradeira intervención, a verdade é que estou, pois, certamente decepcionado respecto da atitude do señor alcalde. A verdade é que creo que, pois, amosou claramente que non tiña interese en falar destes temas. É evidente que hai máis temas interesantes para a cidade, pero estes creo que son interesantes e que a xente fala deles, non?
A verdade é que non sei se o alcalde fará despois uso dese turno da cobardía que lle permite pechar o debate plenario, pero en todo caso, a verdade é que, home, estou falando, eu. A verdade, señor alcalde, que non sei se será que entre tuit e tuit, entre lamento e lamento, nos tempos mortos que lle deixan os seus bolos como pregoeiro ali polo país adiante, non tivo tempo para os temas que de verdade interesan a cidade. A verdade é que para min foi unha decepción. Moitas gracias e máis nada. Gracias a ti, Agustín, pola túa gran intervención. Pasamos ahora a segunda quenda do BNG. Por favor, silencio, que a cousa vai ben. 3 minutos, señor Vencela. Sí, creo que me sobran. Primeiro, reafirmarme no que dixe na primeira intervención. Bueno, creo que foi un amago de debate do Estado no Concello, con unha productividade, me dá a impresión, pois máis que relativa. En calquera caso, o que creo que é importante é que ese debate se dea, e que se dea pois en tempo e forma, e que non sigamos sumando anos a eses 6 anos sin celebración do mesmo, non? E despois responder a dúas cuestións, a tres das que se comentaron aquí. En primeiro lugar, decía o portavoz do Partido Popular que non lle sorprendía a suposta función de muleta do BNG. Eu creo que o BNG non é muleta de nada. O BNG é unha organización seria, coherente entre o que di programáticamente e o que di a súa orientación ideolóxica e o que fai. E o que, claro, o que sí que sería sorprendente é que fóramos do ganchete do Partido Popular, non? Eso sí que non vai acontecer, e o que é evidente que pode existir máis coincidencias, polo menos na parte programática, entre o Bloque Nacionalista Galego e a alternativa programática de Compostela Aberta, que entre o BNG e o Partido Popular. Outra cousa é como se pasa desa alternativa no papel á práctica, e eu creo que o BNG ao longo destes 2 anos tamén ten demostrado que sempre que hai cuestións que teñen que levar unha fiscalización, unha denuncia ou unha crítica á labor do goberno, pois sempre o temos feito, seguiremos a facer, non? Outra puntualización con respecto ao tema da parcela de Xoán 23, non? Eu podo estar de acordo co portavoz do Partido Popular en que o que non é unha solución é o estado no que está a parcela, non? Creo que non é unha solución. Ora, eu creo que o que había que exixir a Xunta de Galiza é que cumplira co que estaba acordado, non? E que hai un compromiso do goberno galego con construir 30 e pico vivendas de protección pública para xente moza en réxime de alugueiro e, por tanto, con rotación no centro de Santiago, nun punto estratégico a medio camiño entre a Facultade de Medicina, de Odontoloxía, de Magisterio, de Económicas Empresariais, de Xornalismo, de Filoloxía, e nun enclave pois, que entendemos que tamén é moi importante e moi simbólico que esa vivenda de protección pública tamén nos enclaves pois, que posiblemente serían máis prestixiados e máis económicamente máis elevados dunha cidade. E, por último, con respecto ás consideracións que se fixeron aquí, eu creo que quedan por diante dous anos, non? E eu creo que é tempo suficiente para corrixir cousas que se fixeron mal durante estes 2 anos, creo que é tempo suficiente para facer algunhas das cousas importantes que este goberno se comprometeu a facer e que non fixo. Agora ben, 2 anos tamén pasan moi rápido, non? Entón, bueno, pois cada un o seu, nós desde logo seguiremos a facer unha oposición como creemos que hai que facer, que é fiscalizando e denunciando o que creemos que fai mal o goberno municipal, pero tamén sempre estando en disposición a facer pois algo que creo que parcialmente tamén se facía hoxe e que creo que non hai que criminalizar, que é facer propostas concretas que honestamente pensemos que valen para mellorar a calidad de vida dos veciños e veciñas de Santiago. Gracias, Rubén Cela, por a súa intervención. Pasaríamos agora a intervención do Partido Socialista. Ten 8 minutos, Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois o certo que unha vez escoitadas as diferentes intervencións e despois de coñecer a avaliación que fai o propio grupo de goberno deste período de 2 anos e do que pretenden en principio facernos 2 anos que restan de mandato, pois o grupo municipal do PSDG-PSOE anuncia a súa abstención. Unha abstención que ven xustificada por 2 cuestións. A primeira, porque se ben nos facemos unha crítica moi negativa destes 2 anos de goberno de Compostela Aberta, particularmente pola falta, por unha banda, de modelo de cidade e por outra banda, falta de xestión, non é menos certo que nos entendemos que a oposición non é quen debe marcar o rumbo
a quen recibiu o apoio maioritario da cidadanía nas eleccións de maio de 2015. Esa é a realidade. Eu non vou discutir, ni moito menos, o dereito do Grupo Municipal do Partido Popular para solicitar a convocatoria dun pleno extraordinario para tratar dos asuntos que considere máis oportunos e máis interesantes para a cidade. Concordaremos ou non neses asuntos a tratar, pero clarísimamente é o seu dereito, como tamén é o noso priorizar os asuntos desde a nosa propia óptica política e desde a nosa propia forma de entender a cidade. Pero entendo que a proposta que nos traen a pleno, con todo o respeto, queda curta para un debate necesario en Compostela. Non curta no número de propostas, sino curta no seu concepto. Non é que os puntos que propoñen no escrito non sexan de interese ou non os compartamos. É que para nos falta o trasfondo da cuestión. Falta na proposta o mesmo que lle criticamos a Compostela Aberta. Falta un proxecto de cidade. Falta un modelo no que encaixen todas esas propostas, no que encaixen todas esas pezas. Porque nos entendemos que hai precisamente no modelo de cidade, no modelo de crecemento económico, no modelo de xeración de emprego, no modelo de turismo, no modelo dunha Santiago capital das políticas sociais, capital da loita contra o cambio climático, capital educadora de valores cívicos, sociais e políticos, capital inclusiva, capital da lingua galega e en toda esa concepción de todos eses Santiagos onde atopamos a diferente mirada que uns e outros temos respecto de Compostela. Vou poñer algúns exemplos partindo da súa proposta. Cando falan dun plan estratégico de turismo, de que modelo de turismo estamos a falar? Cal é o modelo de crecemento turístico que a vos lles anima a desenvolver en Santiago? Claro, o que non se pode dicir é que o plan estratégico é quen vai desenvolver ese modelo. Non? O modelo ten que ser previo. O plan estratégico é un instrumento para levar adiante o modelo. Porque senón sería a mesma resposta que acostuma darnos Compostela Aberta. Que modelo teñen para Incolsa? Iso é o que temos que debater. Cando se refiren ao plan especial do centro histórico, nós sinceramente creemos que o que é necesario nesta cidade é un plan de xestión da cidade histórica. Nos entendemos que o modelo quedou fixado e ben fixado nun plan especial do casco histórico que foi, ademais, receptor de toda unha serie de premios, entre outros, un premio da UNESCO. Claro, o que hai que facer é a esa cidade histórica preservada, con vida tanto de hábitat, de habitantes, vida turística, vida como cidade administrativa, o que hai que facer é dotala dos servizos dunha cidade do século XXI. Iso que precisa é xestión. Cando falan da venta de solo municipal, claro, a pregunta é, cal é o obxecto? Ou ter maiores ingresos? Por certo, nós nunca criticamos que vostedes puxeran nos orzamentos de ingresos do último ano precisamente o resultado das ventas de chan público. O que criticábamos era que se fixera simplemente para maquillar o que era a contabilidade do orzamento. Eso sí que o criticamos no seu momento. Pero, cando plantexan, por exemplo, desenvolver proxectos de promoción de vivenda pública para aluguer, como foi no seu momento o proxecto originario de Xoán 23, que, por certo, se intentou modificar para construir vivendas libres, como indicou antes o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Falan da mellora da planificación do transporte de viaxeros por estrada. En que modelo pensan? Pensan na posibilidade de que a Xunta lle ceda as competencias ao Concello de Santiago para que poida planificar o transporte, as liñas, as frecuencias en todo o termo, incluindo o rural, cousa que neste momento non é posible. Falan de regularizar os contratos de servizos. Pensan tamén, cando falan diso, en incluir cláusulas sociais para promover políticas de discriminación positiva cara aos máis desfavorecidos, por exemplo. Cando falan de estrategia local de emprego, en que modelo estamos a pensar de promoción económica, de diversificación do tecido económico empresarial da cidade? Como pretenden xerar postos de traballo dende os máis cualificados aos que teñen máis dificultades de adquirir esa cualificación? Cando falan de regular o aparcadoiro cun novo modelo, que podría ser, por exemplo, ou non, o de Ferrol ou o de Pontevedra, están tamén a pensar en reclamar a Xunta a construción das 4 aparcadoiros en superficie prometidos hai 8 anos e que non se construíron. Cando falan de centros socioculturais, en que modelo de xestión e dinamización estamos a pensar? Xa non consideran que a rede de 43 centros socioculturais son un mal gasto, como sí que decían hai 6 anos. Para nós, para o Grupo Socialista, o que nos entendemos que é imprescindible é non perder os 2 anos que nos quedan por diante. Nos entendemos que non se trata de fixar o calendario das actuacións do goberno por parte da oposición.
Eu entendo que a oposición o que ten que facer, o que temos que facer, é exixirlle ao goberno que, sen tardanza, fixe ese calendario de actuacións, cunha priorización das mesmas baseada, nos entendemos, nun consenso cas forzas políticas e cos axentes económicos e sociais da cidade. Nese camiño, con propostas concretas e baseadas no desenvolvemento socioeconómico da nosa cidade, cun modelo claro de cidade e onde van a topar sempre ao Partido Socialista. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Paco Reyes. Marta Loi, segunda quenda. Quedaronlle 9 minutos da primeira quenda. Sí. Bueno, moi brevemente, en relación á pregunta que facía o señor Hernández respecto ás parcelas, nas dúas parcelas está fixada a porcentaxe de vivenda de protección. Nas cancelas son todas de protección, 18, e en Romero Donallo son máis do 30%. Cando se vai a licitar outra? Esta é a resposta que facilito. Cando se vai a licitar o contrato de axuda no fogar? Pois nos temos os deberes moi adiantados. En este momento enviouse ao Departamento de Intervención e que agardamos que en brevidade, en maior brevidade, poda sair. Pero esta quenda está reservada fundamentalmente para explicarlle tamén ao Partido Popular que o noso modelo e a nosa forma de gobernar é diferente da que vostedes fan, das que vostedes fixeron e do que vostedes significan. Por iso xa dende o principio apostamos por marcar diferencias e distancias con eses 4 anos escuros que vostedes simbolizan, o peor goberno da historia democrática de Compostela. E por moito que intenten que esquezamos a súa vinculación, señor Hernández, con Conde Roa e con Ángel Currás, con ese grupo, por moito que intenten non vamos a esquecer, porque non é unha estrategia do retrovisor, é unha estrategia ou é un compromiso coa memoria, señor Hernández. Vostede avalou a Conde Roa, fechando a súa lista, e o mantivo ao señor Currás como concelleiro con dedicación exclusiva, prácticamente sen competencias, mentras atopaban un sitio, un lugar dourado para retiralo, como foi Traxa, eso sí, pagado por todos e todas. Xa sabemos que vostedes non queren lembrar isto, que lle resulta incómodo, pero nós insistimos porque só a partir da memoria, non de retrovisor, señor Hernández, da memoria, é como se pode escribir o futuro con dignidade desta cidade. Por iso queremos lembrar que tan pronto chegamos quixemos diferenciarnos de todo o que vostedes representan. Por iso apostamos pola recuperación dos dereitos para o funcionariado municipal, devolvendo dereitos sociais e laborais perdidos durante o triste mandato do Partido Popular, esa longa noite de pedra ou esa abreviada noite de pedra que laminou pagas extras e demais dereitos do persoal e que nós, poucos meses despois de chegar ao goberno, recuperamos para todos e para todas. Porque nós non queremos parecernos a vostedes, señor Hernández. Traballamos na captación de fondos, como é o caso da EDUSI, ou de proxectos europeos que apostan por a visibilidade das mulleres no eido cultural e artístico. Xa sabemos que vostedes, ou a xente do seu partido ou organización, traballa noutro tipo de captacións en ocasións. Fronte ao saqueo constante do Partido Popular, nós traballamos polo ben común e por mellorar as condicións de vida da cidadanía de Santiago. Por iso traballamos na captación de fondos europeos e estatais que nos permitan realizar importantes investimentos que doten de sentido a un proxecto de cidade inclusiva e accesible que queremos levar a cabo. Entre todos estes fondos queremos destacar os fondos EDUSI, que ascenden, como saben, a 10 millóns de euros e que conseguimos na primeira quenda. Outras cidades, por exemplo, debemos lembrar Ourense, onde vostedes gobernan, non o conseguiron ni na primeira ni na segunda quenda. Esa é a xestión que nestes momentos poden demostrar. E ao igual que fan agora con este pleno, vostedes fartáronse de criticar o noso proxecto, cualificando de chapuza o proxecto que presentamos da EDUSI. Críticas que se convertiron en aprobacións cando non lo deron, asegurando que foi gracias a vostedes. En fin, xa estamos bastante afeitos á súa dobre vara de medir e á certa obscenidade política do Partido Popular. E podería lembrarlles máis accións de goberno das que estamos orgullosas e que mostran como de ninguna maneira nos queremos parecer a vostedes.
procurando que os homes e as mulleres de Compostela teñan, por exemplo, capacidade de decisión, como é o caso dos orzamentos participativos. Precisamente a democracia participativa e directa é un dos nosos baluartes neste mandato, señor Hernández. Impulsamos os orzamentos participativos que permiten á veciñanza decidir en que investir 1,5 millóns de euros do orzamento municipal. 1,3 en investimentos en barrios e parroquias, así como no conxunto da cidade, e 100.000 euros en actividades para a mocidade e outros 100.000 para incorporarlos este ano ás accións das festas do Apóstolo 2018. Tamén apostamos por a capacidade de decisión dos homes e mulleres de Compostela, abrindo novas vías de participación directa, como os encontros ao vivo, onde o grupo de goberno cada mes damos conta diante da veciñanza do noso labor municipal. Os encontros que acercan a institución aos barrios e ás parroquias, en os que informamos das diferentes áreas, escoitamos as peticións, escoitamos as críticas dos veciños e as veciñas e continuamos con esa auditoría cidadá que comenzamos en 2015 coa nosa chegada, democracia directa e participativa. Facemos as cousas de outro xeito, mais ben tamén temos obxectivos diferentes, como é a procura do reequilibrio territorial. Pasamos das palabras aos feitos. Apostamos polo noso rural co investimento de máis d'1 millón de euros en diversas parroquias de Compostela, tanto en saneamento como en mantemento e dotación de servizos, ou con propostas novedosas como o territorio das mulleres, a descentralización das festas con Artellando, a programación infantil en galego, ou propostas que parten do traballo de base das peticións de sectores cos que traballamos man con man, como é o caso recentemente da SELIC, que, con tanto éxito, se está a desenvolver nestes días na Quintana. Impulsamos a primeira semana do libro de Compostela como resultado do traballo levado a cabo pola Mesa do Libro, na que se constatou que ten que ser o propio sector o que consensúe un gran evento que dignifique e promocione o mundo do libro na nosa cidade. Unha semana do libro que está a ter lugar nestes días e que pretende amosar o enorme potencial editorial e literario da capital galega. Colocamos, señor Hernández, a institución ao servicio da cidadanía e das súas demandas e non ao revés. Tal vez vostedes isto non o entendan, porque a verdade é que xa sabemos que o Partido Popular pon moitas veces as institucións públicas e os orzamentos públicos ao servicio dos seus intereses partidarios ou particulares. Se queren máis información, podemos ver cada día os telexornais. Pois ben, para finalizar, fronte a iso, reiterar que sempre estaremos no lado oposto, porque estar no lado oposto do Partido Popular sempre é estar no bo camiño. Moitas grazas. Moitas gracias, Marta. Señor secretario, imos a pasar a votación da proposta do Partido Popular, que é o punto único, coacción estratégicas a abordar polo Goberno Municipal no que resta de mandato. O voto do Grupo de Goberno vai ser o voto negativo. Votos a favor de este punto único, accións estratégicas a abordar polo Goberno Municipal no que resta de mandato. Votos a favor, 9. Votos en contra, 9. Abstencións. Sí. Produce empate, vótase, repítese a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Decidiría, según o artigo 74.5 do RON e 102 do ROF, o voto de calidad do alcalde. Votou o señor alcalde? Un voto negativo. Moi ben, pois entonces quedaría rexeitada esta acción estratégica a abordar polo Goberno Municipal no que resta de mandato. Bueno, pues levantamos a sesión. Moitas gracias, señor secretario.